A ver, Curia sabe decirnos que é o que fixo na súa tarxeta, que dibuixar sería a tarxeta. Claro, e que significaba eses nenos agarrados na man do círculo? Que eran todos como? Eran todos paz, porque eran amigos ou eran inimigos? Amigos, entón claro, agarrabanse así todos da man e camiñaban todos xuntos por dentro do mundo por a paz. E eran unha pomba de bonito, non? E onde estaba a pomba? Ao lado, estaba ali unha pomba que significaba paz. Ben, pois eu vou dar un digo, porque o digo é a pomba. Mellor pegarse que pegarse. Entón, vou dar un digo aquí a Curia, porque a súa tarxeta foi a vendedora. E como non, o que tenía as visitas a mentira, porque tamén o seu lema foi o vendedor. Decía que Teresa de Calcuta unha frase máis ou menos que era esa, que era a paz comeza cun sorriso. Desde logo, antiga, si por sorriso vai a ter estar sempre rodeada de paz, porque ela sempre se está rindo. Si ou non? Vedes? Está rindo sempre. Pero eu máis un día moitos nenos que se están rindo tamén. A ver? A ver, que iso non quero subir? Ben, pois mirade, ese é o desexo de todos os profes do colexio, que vos estedes sempre con ese sorriso na cara, e que sexades moi felices sempre, traballando sempre por ter paz, porque a paz, como digo nenos na miña clase, a paz está nas nosas mans. Vale?